Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información hoxe martes, día 25 de marzo, na radio e na televisión de Cerceda. Tamén se o desexan en internet, en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. Hoxe falaremosles de novo da recuperación dos desprefeitos do Colexio O Cruce, como está actualmente o tema. Así como falaremos da escola infantil, da renovación ou de novas plazas, tamén de que mañá mércores haberá unha charla sobre dano cerebral, da recollida de plástico agrícola, que será o mes que ven, e tamén da recollida de lixo voluminoso e de porta a porta, que será este último venres de mes. Recordamosles o programa de envellecemento activo, de unha xornada que haberá tamén este mércores mañán sobre como planificar hoxe o relevo de mañán nas explotacións ou nas empresas agrarias, e tamén falaremos da carreira solidaria os 11 das vías, que se celebrará o 3 de maio en Cerceda. Tamén lles insistimos, este xoves hai pleno ordinario, corresponde a pleno ordinario este xoves, non sabemos aínda os puntos do orden do día. Canto sepamos tamén o diremos e falaremos de que Medio Rural prohibiu as queimas agrícolas e en canto tempo, pois xa decir que chega este anticiclón que nos vai a traer máis sol que nubes e unhas subida de temperaturas. Comezamos falándolles do Colexio Cruce. Como vostedes saben, estiveron sin clases o xoves e venres pasado por mor dese temporal ou desa borrasca chamada Martiño que levantou a cuberta. Pois ben, actualmente, a día de hoxe, pois decirlle que se está intentando recuperar a normalidade. En este caso, as clases habilitáronse algunhas delas fora do centro, no centro cívico de Cerceda, outras na polideportiva, ou mellor dito, no pabellón que ten o propio colexio, xinasio do colexio, e as actividades deportivas se realizan no polideportivo municipal. O programa Bos Días Cole, que onte non pudo ter lugar, hoxe si xa recuperou a normalidade, o programa Bos Días Cole. Traballouse por parte do Concello e do Colexio a marchas forzadas para recuperar a actividade lectiva, algo que se fixo xa onte. Incluso a Policía Local está facendo tanto onte como hoxe estes días un control de accesos e de aparcamento exhaustivo debido a manter a seguridade e permitir a continuidade nos traballos de reparación da cuberta. O persoal de limpeza do Concello e xefe de obras estiveron o fin de semana traballando, limpando e retirando os cascallos. Para recuperar as clases, insistimos, o Concello habilitou 4 aulas no centro cívico. Algúnas delas se poden ver os que nos están seguindo a través da televisión, e o centro está utilizando parte do xinasio como aulas e o resto do colexio, o que non está afectado, sigue funcionando. A espera de que en 2-3 semanas, segundo nos din, se arranxe a cuberta, se o tempo tamén acompaña. O AMPA do centro, xa dende a pandemia, insiste en que o colexio carece de aulas de música, de informática e de apoio e reforzo, e aproveita agora para insistir nelo. Incluso o comedor é pequeno e hai 3 turnos diarios de comida. Pola súa parte, o Bloque Nacionalista Galego vai a presentar ante o Parlamento Galego un inscrito para exixir a reparación integral e urxente de todas as instalacións e, ademais de xeito paralelo, solicitan, mediante moción plenaria, que se cubran as 2 plazas de mestres que quedaron vacantes. Cambiamos de tema para falarlles agora de a escola infantil, sigue sendo tema lectivo. Falamos da escola infantil, porque nestes intres está aberto o plazo para renovar plaza ou para novas plazas na escola infantil Os Pillavans de Cerceda para o próximo curso escolar 2025-2026. A documentación que se precisa poden atopala na sede electrónica do Concello, poden atopala no rexistro na planta baixa do Concello ou na terceira planta, nas oficinas de servicios sociais. Aí, neses 3 lugares, no rexistro do Concello, na terceira planta nas oficinas de servicios sociais ou por sede electrónica, é onde deben despois presentar os papéis tanto da renovación como da solicitude de nova plaza. Unha escola infantil que ven destacar por parte do Concello a licitación e a ampliación da misma para, en este caso, permitir a mellora de capacidade do centro e optimizar as instalacións para ofrecer un servicio de maior calidade, un proxecto e orzamento
que ten unha licitación de 151.000 euros e responde a crecente demanda de plazas e a necesidade de garantir un espacio adecuado, en concreto nunha aula que se vai a facer de 70 metros cadrados destinado ao grupo de idade de 1 a 2 anos, que é a que experimentou un maior incremento de demanda. Mañá mércores día 26 haberá unha charla sobre dano cerebral adquirido. Mañá mércores 26 pola mañán de 11:30 a 1 no Viveiro de Empresas no Acevedo terá lugar unha interesante charla sobre o dano cerebral adquirido, no que se abordarán as causas como ictus ou traumatismos cranoencefálicos, tamén as secuelas e os recursos de atención que hai. Estas xornadas son gratuitas, pero deben inscribirse previamente no teléfono 652 770 653, 652 770 653. Está organizado pola Asociación Dano Cerebral Galicia en colaboración co Concello de Cerceda e ca Xunta de Galicia. O próximo mércores 9 de abril farase unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras que temos en Cerceda e que soliciten este servicio. O procedimento para solicitar o servicio é o de chamar por teléfono o teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 ou achegarse á terceira planta do Concello nas oficinas de servicios sociais. Nun lado como noutro deben solicitar o servicio indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. Un plástico que debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión, limpo e atado en fardos. Máis recollida de lixo, en este caso, recollida de lixo voluminoso porta a porta, porque o Concello de Cerceda tamén presta o servicio de recollida de residuos voluminosos porta a porta, aqueles que non se poden depositar nos colectores na rúa, e que os últimos venres de cada mes se realiza esta recollida. Este venres que ven, día 28, corresponde á recollida porta a porta. Os residuos deben depositarse o día anterior da recollida antes das 7 da mañán. Queda totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso dese servicio tamén debe chamar o teléfono da empresa concesionaria 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. Lembrar tamén que o Concello dispón de un punto limpo, é dicir, todos eses residuos, se queren, poden leválo gratuitamente ao punto limpo que está no Acevedo, martes e xoves polas mañáns de 9 a 2 e os sábados pola mañán tamén de 9 a 2. O Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue ampliando a actividade chamada en forma corpo e mente ou envellecemento activo. Actualmente se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, da Silva, de Queixas de Meirama, da Baixa de Cerceda ou tamén en Cerceda. Unha actividade máis que recomendable para a xente maior, unha actividade gratuita que consiste en realizar diferentes actividades para adestrar a memoria, pero tamén xinaxa de mantemento básico para manter a mobilidade. Dende agora, no local social de Cerceda, tamén se está realizando tanto a actividade de memoria como a de mantenemento. Se alguén quere sumarse, pode facelo en calquera momento, é gratuito, poden facelo nas oficinas do Concello de Cerceda, na planta baixa, ou no local social máis preto do seu domicilio, achegándose alí, poden anotarse. Máis temas. Mañán, mércores, haberá unha xornada chamada de como planificar hoxe o relevo de mañán. A Asociación de Empresarias Rurais, que preside a cercedense Isolina Arraña, organiza no Viveiro de Empresas de Cerceda, mañán, mércores, día 26, unhas xornadas denominadas como planificar hoxe o relevo de mañán. Será de 4 da tarde a 6 da tarde, de 4 a 6 da tarde, onde se abordará precisamente ese tema, o relevo das empresas do rural. Tema tratado por profesionais especialistas e analizaránse casos reais, con preguntas e respostas, e para rematar haberá un café para todos. A asistencia é gratuita, pero se pide confirmación por correo electrónico nesta dirección, aser.empresarias@gmail.com. E tamén o Concello de Cerceda presentou fai unha semana a terceira edición da carreira solidaria Os 11 das Vías. Neste ano 2025 se vai a celebrar o sábado 3 de maio, a partir das 4 da
tarde. Xa é posible inscribirse a través da páxina web carreirasgalegas.com. Esta carreira organizada polo Concello en colaboración coa Atlética Silva e Albergue da Estación é unha proba que combina zonas de trail e de asfalto nos seus 11 km de percorrido para dar a coñecer a Vía Verde que une Cerceda con Oroso. Tamén haberá unha andaina de 4 km para que é posible incluso anotarse o mismo día da proba. O precio para participar na carreira é de 6 euros, mentras que para facelo na andaina de 1 euro. Estes cartos son doados íntegramente para a Asociación Española de Loita contra o Cancro. O ano pasado, o recaudado, que foron 798 euros, foron para a Asociación de Loita contra o Cancro. Recordámosles que este xoves que ven hai pleno ordinario, corresponde a pleno ordinario, non sabemos aínda os puntos do orden do día, mañán xa llelos ofreceremos, pero sí sabemos que será ás 9 da noite, retransmitido en directo pola radio e pola televisión de Cerceda. Un día máis tamén lles informamos que a Consellería de Medio Rural prohibiu as queimas agrícolas. Dende a pasada semana quedou prohibida en Galicia a queima de restos agrícolas e forestais. De momento, ata novo aviso. Esta prohibición, que afecta as queimas, insistimos, agrícolas e forestais, tomouse a decisión tras evaluar a evolución da situación meteorolóxica, especialmente dos ventos e fortes ventos predominantes. De momento, quedou suspendida ata novo aviso. Hai un teléfono para colaborar en caso de que alguén detecte algún incendio, o que poden chamar, que é un teléfono gratuito, o 085. Xa rematamos que as previsións do tempo que nos di Meteo Galicia para a xornada de mañán mércores é de que quedaremos nunha situación de influencia xa anticiclónica. Por lo tanto, teremos algunhas néboas a primeiras horas nas comarcas do interior, pero despois os ceos van a estar xa alternando nubes e claros con máis claros que nubes. As temperaturas mínimas van a sufrir un lixeiro descenso, pero as máximas xa van a ascender un pouco máis importante. O vento soprará de nordés con intervalos de fortes en Fisterra. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.